acordo creemos que dá cumprimento ás premisas de partida planteadas polo BNG ao inicio da negociación. Limitar unha nova suba de taxes e avanzar en participación e control democrático, recuperando os orzamentos participativos e recuperando as competencias do Pleno en materia orzamento. E atende tamén as prioridades e incorpora grande parte das propostas que o BNG trasladou á mesa de negociación. Era unha prioridade reforzar e mellorar as políticas de vivenda. Este proxecto de orzamentos permite reforzar Emusa para que sexa unha verdadeira empresa municipal de vivenda, incrementar os fondos para a accesibilidade e rehabilitación, potenciar o programa de asesoramento ás persoas inquilinas, creado no seu momento a proposta do BNG. O acordo político contempla seguir avanzando na regularización das vivendas de uso turístico. Outra prioridade era asegurar a dotación orzamentaria suficiente para regularizar os moitos servizos públicos que se prestan con contratos en precario. Traballar para regularizar a prestación de servizos relevantes, o transporte público urbano, a recollida e limpeza do lixo ou a planta de tratamento de Nostián. Creo sinceramente que nestes tempos de degradación do debate político que está a provocar fastidio en moitos cidadáns, o que demanda a cidadanía é outro xeito de facer política. Unha política útil e constructiva centrada nas demandas e necesidades dos cidadáns.